Benvidos a este coloquio. Os textos bíblicos comentados por Marie Noel Tabut están, a verdade, cheos de eloxios aos pobres, aos humildes, aos pequenos. Dende o profeta Sofonías ata as benaventuranzas, pasando polas cartas de Paulo, preséntase unha inversión radical dos valores do mundo, onde Deus parece escoller pois o que a sociedade considera débil e insensato. E iso lévanos a unha cuestión fundamental, que é a que imos explorar hoxe, partindo precisamente deses comentarios. Cando as escrituras falan de pobreza, de que están a falar realmente? Refírense, sobre todo, a unha actitude espiritual, unha humildade interior, unha dependencia total de Deus. Ou están a describir unha condición socioeconómica moi real, a dos marxinados, cuya causa Deus defende activamente na historia. Pois eu sosterei que a énfase principal, o fío conductor que une todos eses textos, recae en unha disposición interior, no que se coñece como a pobreza de corazón. Eu, pola contra, argumentarei que, aínda que esa dimensión espiritual é innegable, a mensaxe central e máis radical é a defensa divina dos oprimidos e dos marxinados sociais. A condición material non é un detalle secundario, senón, digamos, o escenario principal da revelación. Se me permites comenzar, a miña perspectiva é que o que estes textos propoñen é, no fondo, unha chamada á conversión interior. A pobreza que se celebra é a actitude de quen recoñece a súa propia fragilidade e o espera todo de Deus, como publicano da parábola. A análise de Tabut sobre os anabim, de Sofonías, un termo hebreo que se adoita traducir como os pobres, pois defínenos non pola súa conta bancaria, senón pola súa actitude. Son os que buscan refuxio solo no nome do Señor. Opóñense aos poderosos que confían nas súas alianzas políticas, na súa forza. A distinción é a confianza, non a riqueza. E, vemos o mesmo patrón na carta de Paulo aos Corintios. Por que elixe Deus aos débiles? O obxectivo, segundo Paulo, é que ningún ser de carne poidan orgullecerse ante Deus. O foco está en anular o orgullo, que é unha batalla puramente espiritual. Polo tanto, creo que se trata dunha pobreza de espírito, unha actitude de receptividade radical, que é accesible a calquera persoa, sexa rica ou pobre materialmente. Entendo perfectamente esa lectura e ten a súa coherencia, pero paréceme que corre o risco de diluir a forza da mensaxe, de desplazala a un plano case abstracto. Eu defendo que os textos apuntan a unha opción preferencial, concreta e histórica de Deus polos que están socialmente desfavorecidos. A análise histórica de Sofonías, que presenta Tabut, non sitúa o conflicto nunha batalla interior, senón nun enfrentamento moi real entre as elites de Xerusalén que adoptan os costumes asirios por interese político e económico e un pobo pobre e pequeno. O Salmo 145 que se menciona non fala de metáforas, enumera categorías sociais dolorosamente reais, oprimidos, famentos, encadeados, viudas e órfans. E Paulo non está a facer teoría cando escribe aos Corintios, non. Está a describir a súa comunidade. Subliña que está formada de feito por xente de orixe modesta, desprezada no mundo. A mensaxe non é só que un rico poida sentirse espiritualmente pobre, senón que Deus se pon activamente do lado dos que son materialmente pobres para subvertir a lóxica do poder do mundo. A condición social non é un simple telón de fondo, é o escenario mesmo de intervención divina. Pois vayamos a ese primeiro escenario, a Sofonías e a identidade do chamado resto de Israel. No comentario de Tabut, destácase que ese resto fiel se define pola súa actitude moral e espiritual. Cito, non cometerá máis injustiza, non dirá máis mentiras. A súa característica fundamental é a confianza absoluta en Deus fronte aos poderes terreais. A crítica aos reis por aliárense con Asiria non é no fondo unha análise xeopolítica, é unha crítica teolóxica á falta de fe. O problema é onde se poña a seguridade. Nas alianzas humanas, nos exércitos, no comercio ou únicamente no Señor. É unha cuestión de onde reside o corazón, da actitude fundamental da persoa. Sí, pero onde reside o corazón vese nas obras, non? Esa falta de fe non é un sentimento que queda na intimidade, maniféstase na accións políticas e sociais moi concretas e con consecuencias devastadoras para outros.
A propia Zabud menciona detalles históricos. Contratos comerciais redactados en asirio, a adopción da moda estrangeira por parte de ministros e príncipes. O profeta non está a criticar unha actitude, digamos, abstracta de desconfianza en Deus. Está a denunciar un modelo social económico de asimilación cultural e submisión política que adopta a élite porque lle beneficia. Esa élite enriquécese con esa alianza, mentras que o pobo pobre e pequeno que Deus promete preservar é precisamente o que queda fora dese sistema, o que sufre as consecuencias. A división, polo tanto, é sociológica antes que puramente espiritual. Pero non crees que estás a confundir a causa con síntoma? A asimilación cultural, os contratos, todo iso son os síntomas. A enfermedade é o orgullo, a crenza de que a seguridade se pode mercar con tratados ou imitando ao imperio de turno, en lugar de recibila como un don de Dios. A crítica é a autosuficiencia humana. Eso non é exclusivo dos ricos. Un pobre tamén pode ser autosuficiente e orgulloso no seu propio nivel. A distinción do profeta é máis fonda que a clase social. A min cústame velo así. Estás a decir que para Sofonías o problema non era a opresión real que sufría o pobo a mans dunha élite vendida a un poder estranxeiro, senón simplemente que esa élite non tiña os sentimentos correctos cara a Deus. Paréceme que iso minimiza a denuncia profética. A liña de fractura que debuxa o profeta é social e visible. Por un lado, os príncipes e os ministros coa súa moda asiria. Por outro, un pobo pobre e pequeno. Deus non di preservarei os humildes de corazón que viven en pazos. Di que preservará a ese pobo concreto. A condición social non é un símbolo, é a realidade que se denuncia. Esa idea do orgullo como a raíz do problema pois lévanos directamente a Paulo e á lógica da lección de Deus en 1 Corintios. Aí o argumento faise aínda máis explícito. Paulo, segundo a análise de Zabud, contrapón dúas sabedorías. A humana, que é a lógica da razón, do poder, do prestixio, e a sabedoría de Deus, que é a lógica do amor, da entrega, da gratuidade. E como demostra Deus a superioridade da súa lógica? Pois elixindo o débil, o tolo, o que non é. O obxectivo estrictamente teolóxico, demostrar que a salvación é un don gratuito, non un logro humano. Por iso a conclusión de todo o argumento de Paulo é aquel que queira sentirse orgulloso que poña o seu orgullo no Señor. O tema central é o orgullo fronte á graza, non a loita de clases. Concordo en que o fin último é teológico, non o lego, pero o medio que Deus utiliza é ineludiblemente sociológico. E iso é o que me parece radical. Deus non escolle un sabio e lle pide que actúe con humildade, non escolle un poderoso para que sella magnánimo. Elige activamente, como di Paulo, a persoas que ya son socialmente de orixe modesta e despreciadas. A encarnación desa lógica do amor non é un concepto filosófico, é a propia comunidade de Corinto, que Zabud describe como a ilustración vivante desta elección. Deus non só inverte os valores de forma teórica na mente das persoas, elévao na historia aos que a sociedade ya ten remaisado. Ignorar a condición social real dos corintios é perder a forza da acción de Deus. El non traballa no valero, traballa coa materia prima da sociedade humana, escollendo precisamente o que esa sociedade descarta. Pero non podería ser que a composición social da comunidade sexa o vehículo da mensaxe, pero non a mensaxe en sí mesma. É dicir, o feito de que fosen socialmente humildes facía o punto teolóxico moito máis evidente e innegable para todos, incluídos eles mesmos. Así, ninguén na comunidade podía caer na tentación de atribuir a chamada de Deus aos seus propios méritos, xa fosen de sabedoría, poder ou nobreza. A condición social é a pedagogía de Deus para ensinar unha lección espiritual universal. Pero é que esa pedagogía é a mensaxe. Se un emperador decide vivir un día como un dendigo para ensinar unha lección, a lección é unha cousa e a realidade outra. Pero aquí o que se di é que Deus non se disfraza, senón que se revela nos mendigos. A súa presenza e o seu poder atópanse precisamente nesa debilidade real. Cando Paulo di que Deus escolleu o que non é para anular o que é, non fala dun exercicio intelectual, fala dunha subversión real das estructuras de poder. Por iso os poderosos se sentían tan ameazados por aquela primeira comunidade. Non era porque predicasen a humildade, senón porque vivían unha forma de comunidade onde os valores do Imperio Romano simplemente non aplicaban. A súa propia existencia era unha crítica social.
Entendo que dis, pero creo que esa subversión social é a consecuencia, non o obxectivo principal. E isto lévanos directamente ás benaventuranzas de Mateo, que son quizáis o cume desta ensinanza. O comentario de Tabut presentas como os múltiples camiños do reino, e a maioría describen virtudes e estados interiores. A primeira e máis importante é felices os pobres de corazón, unha clarificación crucial. Non di felices os pobres de peto. E despois segue os mansos, os que choran, os misericordiosos, os limpos de corazón. Tabut interpreta as vaguas non como as da miseria, senón como as do arrepentemento ou a compaixón, e a pureza de corazón como a de quen só busca a Deus. As benaventuranzas debuxan un retrato interior, un ideal espiritual, que, como di o comentario, en última instancia un autorretrato de Xesús, o modelo perfecto de pobreza espiritual. É un argumento poderoso, pero, se o miramos de preto, varias desas categorías teñen unha dimensión social que é imposible ignorar. Por exemplo, felices os que teñen fame e sede de xustiza. De verdade podemos reducir eso a un desexo abstracto de rectitude persoal? Ou fala dun anelo de cambio en estructuras inxustas, un desexo que, cando se pone en práctica, xera consecuencias. E cal é a seguinte benaventuranza relacionada? Felices os perseguidos por causa da xustiza. A persecución non é un estado interior, é unha reacción social moi real por parte dos poderes que se senten ameazados por esa sede de xustiza. A análise de Tabut lémbranos constantemente que os profetas, como Sofonías, xulgaban a fidelidade de Israel pola súa actitude cara aos pobres. As benaventuranzas non son un escape espiritual da realidade, son a proclamación de que o reino de Deus irrompe na historia e pertence precisamente a aqueles que sofren as injustizas deste mundo. Pero esa fame de xustiza pode entenderse perfectamente como o desexo ardente de conformar a propia vida á vontade de Deus, unha busca de santidade persoal, e a recompensa que se promete é ser rasaciado, o que apunta a unha satisfacción interior, espiritual. A persecución pode vir desa mesma fidelidade a Deus nun mundo hostil, sen necesidade de que haxa unha axenda explícita de cambio social. O foco permanece na relación do individuo con Deus. A xustiza, nese sentido, é a rectitude ante Deus, non necesariamente a xustiza social. Leu que na tradición bíblica que Xesús herda, ambas son inseparables. A rectitude ante Deus, segundo os profetas que a propia Tabut cita, mídese precisamente no trato aos demais, especialmente aos vulnerables. Misericordia quero e non sacrificios, di o profeta Oseas. As benaventuranzas non poden contradecir séculos de tradición profética. Son a súa culminación. A pobreza de corazón maniféstase na solidaridade cos pobres de feito. A fame de xustiza ante Deus maniféstase na loita contra a inxustiza real no mundo. Unha cousa pode ser a raíz e a outra o fruito, pero non se pode ter a unha sen a outra. Decir que a pobreza é só espiritual é como admirar a raíz dunha árbore e decir que as polas e os fruitos son secundarios. En resumo, o que sosteño é que a mensaxe transversal e unificadora de todos estes textos é unha chamada universal á humildade radical. A pobreza que Deus valora é, en esencia, unha condición do corazón, un valeirarse de si mesmo, do propio ego, da propia seguridade, para depender por completo del. É a actitude do publicano que di «Señor, ten piedade de min», en contraste co fariseo que está cheo de si mesmo. É esta disposición interior a que nos abre ao reino, e iso é algo que transcende a nosa oposición social, económica ou política. E pola miña banda, conclúo que, aínda que esa humildade interior é absolutamente indispensable, os textos mostran con teimosía que Deus revela esa verdade a través dunha opción histórica e concreta polos marxinados. A espiritualidade bíblica non se pode separar dunha crítica ás estructuras de poder e dun compromiso coa xustiza social, porque é na vida dos oprimidos, os anabín de Sofonías, os despreciados de Corinto, os perseguidos das benaventuranzas, onde Deus escolle revelar o seu poder de forma paradoxal. A pobreza de espírito non é unha idea, é unha realidade encarnada nos pobres de feito. Entón, parece que ambas as perspectivas non son mutuamente excluentes, pero a tensión real está no punto de partida. É a actitude interior a que define a pobreza e leva a acción, ou é a condición social de marxinación o lugar privilegiado onde se revela a necesidade de Deus e a verdadeira natureza da fe?
esa pregunta segue aberta. Exactamente. E quizáis a riqueza destes comentarios de Tabut reside precisamente en obrigarnos a manter esas dúas dimensións en diálogo constante. Impídenos caer na trampa de reducir unha mensaxe fondamente complexa a unha única interpretación, sexa unha espiritualidade desencarnada ou un activismo social sen raíz teolóxica. A verdade, como tantas veces, parece estar nesa tensión creativa.